Entón, vamos a ver, eu experto non son, vale, puxeronme eso, pero de verdade que non son experto de nada. Eu son un currante que en algún momento tocou má lotería, tuve algo de cartos e invertín. O millor se me hubiera quedado cos cartos na casa casi millor, porque levaba menos traballo, pero pois, a miña forma de ser un pouco vai por aí. Vale. Es decir, invertín na cultura galega porque é o meu ser natural, nunca me plantei por que isto. Si vai comigo, supoño que o azar foi que me levou a, con 16 anos a debutar no equipo do fútbol do meu povo. Eu era o único porteiro que había, retirou su cura, tuve que xogar eu. E aí pois, entablei amizade con xente maior que a min, pero que sí que tiña certo aprecio por a cultura, xente que xa fora a universidade. Entón, bueno, pois aí foi onde empecé a mamar un pouco aprecio por a nosa terra, por a nosa cultura. Eles tiñan, eu son da Raia, ali da Baixa Limia, eles tiñan moito vínculo incluso con Portugal, íbanse emborrachar a Portugal, depois ao final non podían cruzar a fronteira porque estaba pechada, daquela ainda había a cadea. E bueno, esa xente foi a que montou o Club Fontefría, que é un club que ainda vive, ainda existe ahora, un club que era deportivo e cultural, que chegou a ter unha revista nos anos 80, unha revista en galego. Entón, bueno, son un pouco de onde ven a miña querencia, non, por o galego. Entón, eu fixen educación física. Sabedes que estou no mundo cultural, sin embargo, fixen educación física. E sempre que traballei no mundo do deporte, pois intentei, sí, que o galego estuera presente dentro da miña responsabilidade. Cando tiña menos responsabilidade, pois estaba menos presente. Cando fun ascendendo na empresa que estaba, tiña máis responsabilidade, pois intentei que o galego, sí que, bueno, en todo o que poidese ser do ámbito das instalacións deportivas que estuvese presente. Vale. O sea, pero bueno, de forma innata, un pouco vía como algo excepcional, non son ninguén, nada importante. E no ano 2010, tuve a sorte de que a empresa na que estaba decidiu facer reestructuración e despediume. Entón, digo a sorte porque me pagou unha indemnización, que con esa indemnización, cando nos viñemos de Santander, a miña parella e eu, porque si que hai unha cuestión que quero que declara, isto non é un proxecto individual, se non estuvera a miña parella, que ela fixo moita parte de traballo sucio, non estaría aquí agora, a mí tiña que estar ela. E incluso tampouco un traballo individual, porque tanto en Aire Editorial como en Aire das Letras, non me quero esquecer, hai dous personas que son uns profesionais impagables. Entón, os proxectos tamén van pa diante a veces e tens boa xente contigo. Sabes? Eu sou un pouco o capitalista, naquel momento, ahora xa non, xa os gastei todos. Pero sí que é certo que esa xente deu un salto cualitativo aos negocios, vale? Non quer dicir que seamos uns negocios bollantes, pero son negocios que viven con dignidade e sinto-me bastante máis orgulloso que os que tuven na parte deportiva, non? Porque sí que aí podo aportar algo máis no tema cultural que nosotros pues, aportaba pouca cousa. E xa o digo, no 2010 viñémonos de Cantabria, decidimos, pues, queríamos montar un negocio, aparte que eu montei unha empresa de xestión deportiva. Dicíamos, bueno, hai un baixo aí en Allariz, que podemos facer con el? Pois, bueno, montamos unha librería, es decir, nos non viñamos dese sector tampouco, pois dicimos montar unha librería un pouco por apoiar a cultura galega, queríamos que fose unha librería que defendese a cultura galega e queríamos que fose un espazo cultural. Non? Allí non había unha librería dese estilo, sí que había papelerías, pero non había, entón, bueno, lanzámonos a iso e, bueno, 12 anos despois, eu creo que, eu por lo menos sinto-me orgulloso do que conseguimos, creo que se se fala de librerías en galego, galegas en Galiza, creo que a Aira das Letras sí que xa ten certo nome. Non? A parte deso, seguía no sector deportivo, que a empresa que creamos, ao principio foi nos mal, veo a crisis esa maravillosa de 2008 que se trasladou a Galicia en 2013, tamén afectou na librería, pero despois, de repente, no sector deportivo, se che vai ben, pois, é unha economía que, de repente, non é como no mundo cultural, non pasas de 0 a 100, pero no sector deportivo, a veces, pasas de 0 a 100. Entón, que ocurriu? Que 7 anos despois, a empresa que me despedira comprou-nos a empresa de piscinas. Entón, dúas veces me pagaron unha boa indemnización. Entón, con esa boa indemnización, tamén, en vez de quedarme na casa, agora, a veces, a Margarita Recrini, porque non pensaxe mellor, non te meteras tantos fregaos, pois, de repente, montei 5 proxectos vinculados co sector cultural, é dicir, galego. 2, 3 están aí, 2 xa morreron. É dicir, acabo de pechalos porque, bueno, é certo que non foron ao mellor ben pensados, ou non estaba cas persoas axeitadas, ou eu non son a persona axeitada para eses proxectos. Non? É dicir, montamos unha empresa de guitarras eléctricas galegas con luthier,
montamos unha paralela de Aira das Letras, que era punto e coma, para intentar expandir un pouco o proxecto de Aira das Letras noutros concellos. Abrimos unha libraría en Carballo e outra en Ourense, non funcionou. Montamos a editorial, que, bueno, este ano xa publicamos 30 títulos, que para nós eso xa é unha burrada, porque somos dúas persoas. E temos un espacio colaborativo, necesitábamos unhas oficinas, entón montamos o que se di en inglés un coworking, e unha librería de segunda mão, porque aí sí que foi unha opción estratégica, dixen, antes de que me monte outro, monto eu. Entón, para que non me veña a competencia en Allariz, fago meu a competencia. Entón, agora teño libros novos e libros de segunda mão. Entón, xa sabedes, se tendes libros de segunda mão, podedes traer que vos los merco, dous un vale, para que vayades á librería de novo, se queredes ir. Vale? E un pouco vos podo explicar, é dicir, o que podedes ver é que tiñen algo de cartos e decidinos apostar na cultura galega. Eso é o que debería facer todo o mundo, non sei, eu sí, porque me sentín, a mí sinto-me orgulloso de haberlo feito, vale? Para min os libros que teño agora son os meus fillos, teño unha filla solo, entonces por menos xa teño familia numerosa, vale? Eso xa queda aí, dicir, non son o editor, eu son, para que vexades que non son un experto, eu son o que preparo as caixas e mando os libros. É dicir, puxo os cartos e fago o traballo sucio. Co cal, moi listo non son. Vale. E nada, é dicir, estamos aí pelexando, intentando facendonos un oco dentro do mundo editorial galego. Na librería tamén estamos aí intentando ser un referente cultural. Xa en Allariz, pois nos ao principio sí que fixemos moitas actividades, ao mellor de menor escala, e agora xa estamos intentando facer eventos un pouco máis de peso, porque tamén nos queremos que Allariz sea coñecida non só ao mellor porque hai os outlets, ou porque, bueno, tamén é un pouco un referente do nacionalismo, ou porque hai un patrimonio aí, unha rehabilitación importante, sino que tamén por outros tipos de eventos culturais. Entón, nos pois, fomos creadores do Poema Agosto, do Festival de Poesía, levo Carlos da Aira, que non son eu, é un poeta, vale, que a xente a veces confúndenos. Creamos un festival de ilustración, o Allariz Debuxado, que se agora está nos costando un pouco máis despois da pandemia, porque Luís, que era un profesor da FAIDE, xubilouse, agora está nos costando que as escolas participen. E fai dous anos creamos un festival de literatura, que se chama o FLAZ, Festival de Literatura de Allariz, que, bueno, que xa temos traído xente relevante, é dicir, temos claro que a nosa cultura é tan boa como a que máis, entón, sí que non, sempre intentamos traer, facer cousas donde veña xente do ámbito estatal para estar en igualdade de condicións a nosa cultura ao mesmo nivel que a castelán, que a catalá, que a vasca, vale, eso sí, si o facemos, nós non queremos circunscribirnos solo á cultura galega, queremos que se vexan todas e que estén todas en igual condición, un pouco que a xente vexa que aí estamos ao mesmo nivel ou en algunhas cousas somos superiores. Hai certos sectores que a nivel cultural nos probablemente seamos superiores a moitas comunidades do Estado. Vale? E nada, eso tamén nos facemos un pouco hipócritamente porque estamos collendo contactos para a nosa editorial. Vale? Ahora mesmo acabamos de publicar o quinto clásico ilustrado, que é un libro que sacamos vía mecenado, temos 75 persoas que son mecenas, 15 librerías e 6 empresas. E ese libro ilustrou en Juan Berrio, que é un dos ilustradores que ilustra en Nórdica, por aí, que ten bastante prestixo a nivel estatal. É dicir, toda esa xente conocemos a vía por o festival de ilustración, allá aí dibuixado. E no tema de literario, o mesmo. É dicir, primeiro ano veu o Vejero, veu Edurne Portela, a parte galego é má Pedreira, tamén Diego Meixeiras, este ano veu Marta Sanz, xente de moito prestixio, Belenco Pegui, e, bueno, pois agora o Vejero vai publicar con nos un libro de relatos que íbamos traducir, xa temos Catixa Aguirre, que tamén veu o ano pasado, xa acabamos de sacar un libro en galego, é dicir, unha escritora vasca que ten bastante prestixio, literatura de calidade, vale, entón, bueno, aí sí que meternos no mundo dos eventos estános aportando a nos unha serie de contactos que para nos son impagables, vale? Porque nos a nivel literario é certo que non somos Galaxia nin Xerais, é dicir, a maioria da xente que vai querer publicar en Galaxia ou Xerais, ao mellor podes fichar algún novo talento, pero non é tan fácil. E hai outras editoriais tamén, aquí está Calandraca, que para min é o referente, vale? Se nos quixéramos copiar a alguén, copiaríamos a Calandraca. Pero, bueno, non sei que ahora mesmo xa a nivel
de publicacións sí que xa temos un catálogo bastante apañado e con xente de certo prestixio. E, bueno, é dicir, eu moito máis non vos podo decir. É dicir, o meu foi azar, pouca reflexión e ir pa diante, ter algo de cartos, claro, porque montar empresas sin cartos é imposible. E non sei, non se me ocurre así nada máis que vos poida decir. Sí que estamos moi orgullosos, a parte da editorial, do proxecto do libro do clásico ilustrado, porque ademais é un proxecto que, non sei que é certo que tanto a editorial como a librería como todos os negocios son nosos, vale? Pero queremos que sea un proxecto colectivo. Entón, para nós, que máis xente participe en algunhas das cousas que facemos e que se involucre, para nós é o objetivo, vale? Nos, eu sempre vivi nun mundo asociativo, creo que en Galicia somos moi minifundistas, tanto na asociación de editoras, como na asociación de libreiros, como a todo, é moi difícil facer un traballo conxunto, temos que cambiálo, non sei se teremos que morrer todos a volver a nacer para vivir con outra mentalidade máis de traballar en conxunto. Tamén os móviles non axudan nada, porque nos fai cada vez máis individualistas, e a sociedade mesma, pero bueno, nos intentamos a ver se podemos aí traballar máis en equipo. Xa para rematar, que se me avisaron de que me queda pouco tempo, non estou moi nervioso, ainda menos mal, vou abordar a miña visión do que opino do galego. É dicir, eu son unha persona negativa, eu creo que se vai ao tacho, sinceramente. Vou seguir pelexando, é dicir, teño claro que hasta o último minuto hai que seguir pelexando, pero eu véxolle o camiño complicado. E véxolle máis o camiño complicado, xa non falo de xente que non lle ten aprecio, aí xa non vou entrar. É dicir, eu vexo máis o camiño complicado por nós mesmos, porque eu creo que nos olvidamos de que isto é picar pedra. Creo que, non sei, é dicir, o noso partido referente, que é o BNG, creo que ten que buscar outra maneira de traballar ou de promover o galego. Eu falo da miña realidade en Allaice, que vos pensades que é maravilloso, non vos digo que non é maravilloso, porque non hai ni normalizador lingüístico desde fai 15 anos. Así que, podo desbordar. Podo vos dicir que en Allaice falase menos galego que en Celanova e Xinzo, vale, eu vexo a miña realidade, estou falando a miña realidade, e da xente que me goberna de edade moitos anos, que eu tamén fui militante, creo que aí, e non sei se pasan rostros concellos, o BNG ten que cambiar e funcionar de outra maneira, para min. Tira, hai que picar pedra, menos, ao millón, non sei se hai que ir a manifestacións, a moitas, igual que hai que ir, pero creo que hai que facer un traballo de día a día, creo que o traballo de día a día, que é moi incómodo, é moi cansado, non se está facendo, por menos, en aí non se fai. Eso teño claro. Tamén vou intentar ser ecuánime, porque isto é como na guerra, non? É dicir, agora, para criticar ao Estado de Israel, tens que dicir que os de Hamas fixeron moi mal, porque senón os periodistas parece que os van machacar porque din só falan de Israel, non? Bueno, Allariz é un referente. Non vou dicir eu que non sea un referente, nin que fixeron moi ben unha rehabilitación, unha recuperación, desde que goberna, que habrá 30 anos. Pero no tema do galego, llevo a sensación que teño, creo que aí non puxeron todo o esforzo que había que poñer. Non sei se pasa o mesmo no resto dos concellos de Galicia. Eu dos outros non espero moito. Sí que creo que habrá unha xente do PSOE máis galeguista que habrá que atraer, unha xente do PP máis galeguista habrá algunha que habrá que atraer, de vos supoño que non. E incluso da Marea ou de Sumar, tal, habrá que facer un traballo aí para que se acaben indo todos xuntos. Pero eu, o que me quedo é que quen é o referente do galego en Galicia a nivel político é o BNG, eu sí que creo que ten que enfocar de outra vía, traballalo de outra maneira. É a miña sensación, vale? Acabou o tempo, non? Bueno, pois, grazas. Non digas grazas ao principio, grazas agora porque me invitaran. Nada, se algún día vindes por Allariz, pois, por ali estamos. Se queres traer libros de segunda má ou todo iso, non hai ningún problema, vale? Raciñas. Veña.